Que aquí, onde hai esta escultura dos redeiros, que, bueno, algunhas persoas pensamos que é un pouco machista, pero en definitiva está aí, e aí a usamos, pero en definitiva representaría esa forza de poñer en marcha unha rede de protección institucional para as persoas empobrecidas. E por eso, hoxe, nos sentamos aquí, na Gran Vía, para dar ese testimonio, porque hoxe é o Día Internacional de Loita contra a Pobreza. Por eso, dixemos que, da que en Vigo non hai moita tradición de celebrar estos aniversarios, posto que temos acreditado que durante todo o ano loitamos para conseguir melloras no entorno da pobreza, que tamén o podemos facer neste Día Internacional, para que, polo menos para nós, como testemunha, queda esta idea de que, a pesar dos pesares, a pesar das dificultades, hai que seguir peleando, berrando con moita rabia, con moita intensidade, que non podemos seguir sin transformar esta sociedade tan inmoral e tan injusta. Estamos vendo como estos días centros de refugiados están sendo salvados por barcos de entidades privadas, de ONGs, e nos preguntamos constantemente si poden salvar tantas vidas ONGs que teñen unhos medios precarios e moitas veces totalmente insuficientes, que farían si esa protección das persoas que fuxen da guerra e da pobreza, tanto homes como mulleres, como nenos, como enfermos, en definitiva todas as poblacións que non queren ser esmagadas nunha guerra, si isto o poden facer as ONGs e persoas que aportan os seus medios, que farían se os gobernos e os estados puxeran os buques, a modernidade, os barcos, todo ese material que teñen para destruir, para matar, para provocar guerras, se os puxeran a disposición da poboación empobrecida para salvar vidas? Incluso diríamos máis, para que ninguén tuera que abandonar o seu país por culpa dunha guerra. Por lo tanto, inda que sellamos poucas e poucos, temos que seguir denunciando esta barbarie a que nos teñen sometido os gobernos e as institucións públicas, porque é unha auténtica barbarie pensar que ONGs poden salvar vidas nos mares e, sin embargo, os buques modernos con sistemas de protección amplos non salen a salvar vidas. Por lo tanto, esta forma de entender a política hai que rematar con ela, temos que sacarlle os colores, temos que denunciálos constantemente para ver si somos capaces de que algún día estas políticas se transformen en auténticas políticas de igualdade e de justicia social. Para decir un pouco por que hoxe se celebra este Día Internacional de Loita contra a Pobreza, a compañeira Isa vai explicarnos por que se puso este Día Internacional. Hoxe queremos falar da persoa que promoveu e que conseguiu que hoxe, o 17 de outubro, fose o día da erradicación da pobreza. O seu nome é Joseph Berzinski e naceu en 1917 en Angers, Francia, de pai polaco e de nai española. A súa infancia estuvo moi marcada pola miseria. Tiveron que vivir en choupanos e pasar moitas necesidades. Él sabía, por experiencia propia, o denigrante que era recibir esmola, pero, sobre todo, sabía que o máis humillante era que ninguén permitise que os máis pobres opinasen, que non se recoñecesen os seus valores, as súas experiencias. Por iso, dende o inicio, él sabía con claridade o camiño que debía percorrer. Primeiro, facer recoñecer con dereitos e responsabilidades a todas aquelas persoas que aparecían ante a sociedade como persoas sin identidade. El invítanos a pasar dunha cultura de axuda a unha cultura de rexeitamento da miseria. A miseria non se alivia, senón que se destrúe. Así decía. En 1957 creou a primeira asociación contra a exclusión dos pobres, o movemento AATD Cuarto Mundo. Actuar todos pola dignidade Cuarto Mundo.
o de cuarto mundo non o puso por casualidade. Él dicía que non son casos illados, son millóns de persoas, todo un mundo, que padecen a violación dos seus dereitos máis fundamentais. Arte de cuarto mundo está presente actualmente en África, América do Norte, América Latina e Caribe, Asia, Europa e Océano Índico. En España está en Madrid, Barcelona e Sevilla dende o 1992. O 17 de outubro de 1987, en París, ante 100.000 persoas de todo o mundo, Joseph Berzinski inaugurou unha placa de conmemoración ás víctimas da miseria e lanzou un chamamento á ONU para que o 17 de outubro se declarase Día Mundial do Rexeitamento á Pobreza, o que foi aprobado o 22 de decembro de 1992, 4 anos despois da súa morte. O 14 de febreiro de 1988, o corazón de Joseph deixou de latir en París, deixándonos esta mensaxe: a miseria xa non existirá mañá, se nos poñemos de acordo para axudar a xente nova a decatarse da realidade do seu pobo, a transformar a súa violencia e a súa frustración en combate inteligente, a quererse con amor, con esperanza e co saber, para levar a cabo a loita contra a ignorancia, a fame, a esmola e a exclusión. Recollándolo testigo: dereitos para todas, pobreza para nadie. Muy bien. Viva a loita de clase. Viva a loita de clase. Hoxe, Día Internacional da Loita polo fin da pobreza, queremos denunciar o penoso panorama social ao que nos enfrontamos. Os últimos informes presentados pola Rede Europea evidencian que os obxectivos comunitarios acordados nos plans parlamentarios antipobreza non se están alcanzando, que a desigualdade entre ricos e pobres é cada vez maior, que a protección dos nosos dereitos sofre dunha regresión monstruosa e que se consolida a figura do traballador pobre, persoas empregadas en precario severo. Europa é un foco de desempleo e migracións forzadas. Camiñamos cara a un proxecto de sociedade cooperativa competitiva, intolerante e injusta. En España, máis de 13 millóns de persoas atopámonos en risco de exclusión. 3,5 millóns de persoas viven con menos de 350 euros ao mes no noso país. 350 euros. Na nosa cidade, Cáritas informa que neste 2016 hai 54.000 persoas baixo o limiar da pobreza. En 2015 atendéronse máis 11.000 persoas, un 2% da poboación. Os 60 tiñan menores a cargo, tiñan non, temos menores a cargo. A cifra de parados en Vigo era de 25.978 persoas en paro no mes de agosto, é dicir, un 20,3% da poboación en idade de traballar. Isto únese ao saldo migratorio. Desde 2013 saen máis persoas de Galicia das que entran. En Galicia hai 193.045 desempregados. Tanto a nivel local como autonómica, os datos son descorazonadores. E por iso queremos recordar as demandas e exixencias que facemos para que nosa legislatura autonómica que volta a andar coa Constitución do co Parlamento esta semana se centre na loita contra a injusticia social, priorizando as medidas urxentes en vivienda,
dignificando a renta de inclusión galega e achegando ao salario mínimo e protexendo as nais empobrecidas. Algúnas desas nais loitadoras están presentes hoxe aquí e a súa forza inspiradora para todos nós. Hoxe, nesta escultura, os redeiros, exiximos a creación dunha real protección institucional, sen esquecer que ninguna reforma exclúe a importancia da presión do traballo, da convivencia na rúa. E por iso, na rúa nos veremos. De momento no he tenido coche.